O pleno, celebrado este pasado martes, daba luz verde á cesión á Deputación da Coruña da parcela de titularidade municipal situada en Rianxiño, na que se construirá a futura casa de acompañamento. Segundo explicou o alcalde Julián Bustelo, dase así un paso importante para a consecución deste proxecto, impulsado pola institución provincial, e que permitirá dar resposta a unha bella demanda deste municipio, e tamén de toda a comarca, debido á escaseza de prazas públicas de atención a persoas maiores. Temos que reconocer e agradecer o esforzo da Diputación para, aínda non sendo competencias súas, poñer encima da mesa este proxecto, desenvolver estes proxectos, e no noso caso, ademais, que escoller a Rianxo como unha das sedes destas casas de acompañamento ás persoas maiores. O modelo que a Diputación está poñendo encima da mesa é un modelo que pretende fuxir do modelo habitual de residencia, pretende non ser non recordar un ámbito hospitalario, senón moi ao contrario, son espacios habitacionais illados, onde cada persoa pode desenvolver a súa propia vida, ter o seu espacio de acordo cos seus intereses, e despois outros espacios común. Por tanto, tampouco non se busca que teña un número de plazas elevado, senón que teña un número de plazas razonable, pero que ademais sea un espacio, insisto, que permita unha calidade de vida que outros espacios con un maior número de plazas pois non o permite, e que ainda por riba pode ter outras consecuencias, como tamén vimos non fai moito tempo no ámbito das residencias. A futura residencia, que contará con preto de 60 prazas, unirase tamén no mesmo entorno, o centro de día, que o Concello pretende poñer en marcha en colaboración tamén coa Deputación da Coruña. Moi próximas, ademais, dende o punto de vista da súa ubicación, porque van a estar os dous equipamentos na zona de Rianxiño, o que tamén vai permitir revitalizar un pouco toda esa zona e xerar unha serie de dinámicas ali moi proveitosas para o conxunto dos veciños e veciñas que ali habitan, e ademais tamén no caso do centro de día contamos con esa colaboración da Deputación da Coruña para facelo realidade. Contamos con esa subvención para levar a cabo as obras de reforma do paso de Rianxiño para habilitalo para este centro de día. Dende o Concello confían en que, superado este trámite da cesión dos terreos, e unha vez se inicie o traballo de licitación do proxecto técnico para a construción do edificio, as obras poidan estar en marcha xa no primeiro trimestre de 2027.